Os veciños de Palmeira en pé de guerra para evitar a instalación dunha antena de telefonía moi próxima ás vivendas. Hai uns días observaban con estupefacción como se iniciaban os traballos de montaxe desta infraestrutura de máis de 40 metros nunha parcela da Lomba. Isto foi chegar o lunes e poñeren. Eu viña andando e vin aquí 3 furgonetas e dixolle eu, logo, isto para que é? É que queremos poñer aí unha antena para que? De telefonía. E foi cando quedei, dixen eu, ainda máis basura para aquí, para a Lomba. E foi cando despois nos reunimos, porque isto supos o lunes, que antes non se sabía. Pensaban que iban a facer aquí un galpón ou calquera cousa, que isto todo foi así, repentino. Trátase dunha zona moi poboada, con numerosas vivendas e na que se empraza tamén o colexio público da localidade. Eu falo como presidenta da AMPA do cole de aquí de Palmeira, eso, que toda a comunidade educativa, pois, e todos os papás, mamás e profes, pois tampouco estamos de acordo con que nos pollan isto aquí tan preto do cole, que son os nenos están aí moitas horas e durante moitos anos. Non sabemos como vai afectar e non queremos, estamos totalmente en contra, hai que buscar outras alternativas, sobre todo para protexer tanto os maiores e a todos os que vivimos por aquí, como sobre todo os nosos nenos que están aí durante moitas horas e moitos anos. Ademais do impacto paisaxístico, temen que as ondas electromagnéticas poidan ter efectos prexudiciais sobre a saúde, tan só visibles a longo prazo. Vamos a ver moitos estudios e demais que non van a ser concluíntes de que non afectan á saúde e demais, pero eu considero que nós mesmos vamos a ser o propio estudio e despois de aquí a 25 anos dirán, pois sí, houbo máis incremento de cáncer, demais. Entón, vanos a afectar en todo, calidade de vida, de evaluación da zona, moita xente que estaba vindo aquí, incluso esta finca se mercou fai nada, fai apenas un mes, vai a deixar de invertir aquí na Lomba. Vai a afectar, non sabemos en que, nin durante canto tempo, pero vai nos a afectar a todos, a nós, aos maiores, aos nenos, temos o colexio aí ao lado, son moitos meniños que están aí no colexio, e nós tamén pois vamos para maiores. Non sabemos as ondas, o que dichicho, non sabemos as ondas, o tempo que nos afectarán, o que tardarán en afectarnos. Se ben entenden que a antena é necesaria para garantir a cobertura na parroquia, consideran que existen outras zonas máis afastadas das casas. Sabemos que son necesarias, pero non preto das casas e dos colexios. Más separado das vivendas, efectivamente, que teñen sitios para poñela. E ademais, nós non estamos en contra de que a poñan, simplemente que na a poñan tan cerca. Que a poñan no monte, Sobramonte. Non haberá monte moi ben del.